e rapazas. Hoxe pode que sexa un dos vídeos máis extremos que fagamos. Bueno, se sale mal, se sale ben non vai ser extremo, pero bueno, a ver, estase levantando un pouco de vento, non sei se me escoita ben. Vámonos meter por aquí por un monte, mira, enseña por aquí o monte, pois máis ou menos, aquí non se ve un camiño que está por alá, vámonos meter para baixo. Que nada, pois xa contamos aí o contexto, que é un pouco raro. Vale, pois vamos a continuar. Por que este vídeo así pode que saia máis extremo? Pois porque nos vamos meter por un monte que non ten nada de especial. Que de feito, onde estamos, onde contamos o día o do jabalí, pois é xusto, por alá que hoxe non sei se iremos ao puesto, probablemente non. Bueno, o mellor si, total está ao lado. Pero por que pode salir mal? Porque vamos a ir un camiño que nosas ideas alocadas pensamos que é a guarida dunha secta. Non nos sabemos, de feito xa están cantando por aí, deben estar ensayando estes da orquesta. Bueno, vamos continuar e cando chegamos ao monte seguimos gravando. Bueno, pues chavales, oficialmente, seguindo este camiño, imos seguir rectos, imos girar para a dereita e vamos a meter na boca do lobo. Por que hicimos eso? Porque a semana pasada notamos que o ambiente estaba ben. Era un bo ambiente, éramos dos chavales paseando por aí, pero en cambio esta semana notamos que está un pouco tétrico, un ambiente moi pesado. Entonces, claro, non é agradable vir así. Entonces, imos meter na boca do lobo literalmente, vamos a ver que tal salimos de aí, se salimos vivos primeiro, e nada, iremos actualizando, así que deseadonos sorte e imos a ir a explorar. Bueno, xente, ahora, nada, aí está a entrada. Isto non me sona do outro día. No, isto non, isto non. Ostras, este outro día, non sei, non estaba. Non sei nin falar, estou nervioso, Bueno, aquí está a entrada. Acabamos de escoitar un ruido raro por aí un pouco antes de gravar. Pode ser un jabalí, pode ser un lobo. Prefiro encontrarme cun lobo que cun jabalí, Porque o jabalí vai por todas. Aquí está Isto, outro día tamén estaba máis de pé. Sí, sí, como está girado, non? Sí. Estamos partindo ramos. Estamos non me da nada. A ver, sí. Tal como toque a... Mira, parece esto la bruja de Blair. Vamos a gravar o mensaxe que había aquí, bueno, por pouco tropezo. Non se ve ben. Bueno, pon a todas las hermanas e amigas que nos ayudaron a limpiar la naturaleza. Pon algo así. Pero vou ver se pode identificar algo máis. Va. Vale, aquí pon, muchas gracias a todos los hermanos o hermanos que limpian la naturaleza. No eres solo, creo que pon aí. O algo así pon. Pero bueno, esto tamén. Esto está feito por eles, isto non é de señal propia. É como un gato. Sí. O meme este. Literal. Buah, veña. Vamos aí. Bueno, pues como dato, podemos ver que pon Live a Great Story. Como que vivas unha experiencia boa. Sigue, está aquí o mismo gato, hai un texto que non se aprecia, está borroso. Hai unha fecha aquí escrita que como nos chama a atención. O 13 de 8 de 25. O texto nada, nin en cámara, nin en vídeo real. É o que máis me chama a atención aquí esta fecha, non sabemos que significa ni que sim... Aquí tamén ten o gato ese. Aquí pon Realize yourself, be cat. Realize, é como que te reconoces. Non se enfoca ben. Creo que di como que te reconoces a ti mismo. Ser un gato ou algo así. A liga e aquí... Bueno, vámonos, xa estamos na boca do lobo. Escoítense cousas raras. Sí. Se escoitades como música de fondo, eso que están ensayando as orquestas, eso non é malo. Dios, está este ambiente moi tenso, Va, collo, por si acaso. Que as flechas esas son... Dios, escoitouse algo por aí, As flechas esas son como roubadas, non son do Camiño de Santiago. Teñen pinta, porque ademais hai un que está como arrancado do cemento, despois ensinámola. Isto non se nota moi ben na cámara, pero é unha costa así para arriba.
Vale, pois aquí hai unha esplanada. De momento, o máis destacado é isto. Parece un sitio despejado, con moitos árboles, pero despejado. Sigue para adiante, para por aí arriba. Levamos xa un bo trecho recorrido. De feito, xa non se ve a entrada. Pues nada. Habrá que seguir. Aquí hai unha entrada, Sí. parece que para ir a leira. Pues nada, seguimos. Sí. E aquí o camiño este parece que acaba aí, xa se ve a aldea. Ah, amigo, mira, de feito hai un camiño de monte. Ah, sale na carretera, parece. Bueno, na carretera, na aldea. Que me vou agora? Va. Vale, pois o camiño este sale na aldea. Sí. Nada, haberá que volver para atrás. Sí. Vamos a ensinar o outro que hai se segues o camiño normal. Eu creo. Con esta terrible decepción vamos continuar polo camiño ao que se ven aquí, pero seguimos todo reto. Que hai como unha cabaña, unha chavala así como de chapa, unha chavala de chapa. Eu creo que é unha granxa de bisóns, pero a verdade que non estou seguro, así que agora vamos mirar. Vamos allá. Pois eso é a estrutura esa de chapa que dicía, ten un hórreo. Sí. Aí está. Aquí temos dúas rutas de exploración, así que habrá que ir un día a ver que hai por aí. Sí, Esa parece máis prometedora. porque esta creo eu que sale no camiño, na carretera. Además, xa é ancha, que é así para que pase xente. Bueno, supoñíase que iba a ser o final do vídeo, pero dousenos por ir polo camiño este prometedor. Aquí unha plantación de eucaliptos. Sí, mira, por aquí podemos escalar un día e adentrarnos. Xa miraremos en verano. Mira, escoito voces por aí. Fun eu que escoitaches algo tamén. Sí, non escoitei. Por aí, bueno, deben ser os de orquesta. Moi probablemente. Imagínate ir por aquí chovendo. Vale, creo que non hai camiño. Non sei, ahora miramos. Dios, acaba de caer unha rama, non sei que era, que nos deu un susto, non o gravei. Non sei, Dios, deu un susto que nin viola, Sí, sí, Meu co. é peligroso. Si, ó. Pero dun camiño do Red Dead Redemption. Vou gravar por se acaso. É peor que non sale un jabalí cun lobo, O jabalí vai por todas, o lobo faste máis grande que el. E bueno, tes máis posibilidades. Ui, fixen publicidade. Bueno, rapaces e rapazas, o camiño continúa. Pero creo que hemos de gravar. Sí, vai ser mellor que sí, porque isto está aplastado. Nos non fomos, ademais está mirando para arriba, nos íbamos para baixo. Se queres miramos si abaixo e xa volvemos. Queres dar un vistazo rápido? Botamos un vistazo rápido. Hai unha baixada aí que non se ve, vou asomar un pouco e... Dios, a curiosidade matou o gato, Ahora mismo teño demasiada curiosidade, creo eu que é un pouco malo. O camiño continúa. Xa viremos outro día, Sí. máis acompañados. Sí. Sí. A saber onde vai. Ese probablemente son tamén na carretera, porque sei que hai un que na carretera, ti vas así, pola carretera que está por alá, hai un camiño así de antigo que pode que sexa este, a verdade que non sei. Mira, vou mirar en Google Maps, a verdade. Así miramos. Si este, ao mellor podemos ir si ese, si non, mellor non. Bueno, vou mirar. Bueno, non encontramos a guardia dunha secta, pero non nos decepcionou o camiño. Volveremos por aquí. Volveremos por ese camiño. A ver en verano, queda nada, moi pouquiño para verano e xa volveremos con máis xente. Bueno, acabo de me pinchar cunha silva que nesta. Nada, pois espero que vos gustase. Veña, adiós. Un saúdo.